Nun país que sofre as políticas privatizadoras e autoritarias do PP, que se ensaña cos servicios públicos aplicando recortes brutais e desmantelando todo o que representa o ensino público como garante de igualdade e de equidade social. Somos miles persoas as que fixeron, fan e farán parte deste proxecto, no que se combina a defensa do ensino público galego coa mellora das nosas condicións laborais, porque son dúas reivindicacións indisolubles, desde a fundación da OTEG ata o día de hoxe. Polo camiño conseguíronse importantes avances a través fundamentalmente da presión e da loita. Estes dous instrumentos son a marca deste sindicato, do único sindicato que exerce como tal no ámbito do ensino público e dos sectores nos que representa a nosa federación, frente a organizacións sindicais que non merecen tal nome, mansas, dóciles e dispostas a asinarlle ao goberno da Xunta a morte se fai falta, porque nin creen no país, nin creen na súa clase traballadora, nin creen na súa capacidade de movilización. Foto do 11 de outubro de 2023, só lles faltou facela o día 12 para que fora perfecta. Que é a foto da infamia. E un acordo que asina con 3 organizacións sindicais, comisións, UGT e AMPE, un acordo que nosotros chamamos un acordo de renuncia, porque non pode ter outro nombre, porque se renuncia a calquera mellora relevante das nosas condicións laborais e, por extensión, do ensino público. Este acordo hipotecou ao profesorado. Racha definitivamente cunha unidade sindical que só se pode recompoñer se rectifican e se piden perdón ao profesorado. Non podemos permitir que o fastío ante os recortes e a fartura ante o esmagamento do ensino público se instalen entre o profesorado. Non podemos permitir que a patronal e os sindicatos españois decidan as condicións laborais das traballadoras galegas do sector de infantil, da discapacidade ou do menores. Non podemos deixar que se entregue a universidade a banqueiros e empresarios sen escrúpulos e que só buscan o lucro e o negocio. Son moitas as frontes abertas, alén da revitalización do noso idioma e a loita da igualdade das mulleres. Pero non partimos de cero. Hai 50 anos un grupo de persoas encetáronos o camiño a seguir, conseguindo que se celebrasen eleccións sindicais, superando represalias por empregar o galego nas aulas, pelexando pola existencia dun concurso de traslados propios para non ter que emigrar, arcadando múltiples melloras nas condicións do persoal interino e conquistando dereitos salariais e laborais impensables. Desde a conformación da CIGA, esta folla de ruta foi cada vez sumando máis loitas e máis conquistas. Fomos ancheando a estrada e tede por seguro de que, de non sermos maioritarios, a Xunta tería aniquilado aínda máis o ensino público. A CIGA Ensino, persoal docente e o resto da comunidade educativa formamos un auténtico dique de contención fronte a estas políticas. Demostrámolo cada vez que nos unimos e esa é a nosa verdadeira fortaleza. O compromiso de que a nosa será a xeración que salve Galiza, a que libere a nosa terra desde o Caurel a Compostela. Para iso a CIGA Ensino ten claro que a recuperación do galego é unha parte fundamental da nosa estratexia para acadar a soberanía galega. Non hai Galiza sen galego e redobraremos os esforzos por concienciar o profesorado de que o futuro da nosa lingua e do noso país depende en boa medida da súa fala, da súa escrita e da súa pedagoxía activa. O alento e a forza de quen nos precede e de quen nos segue é o que nos ten que facer avanzar. Nunca os tempos foron doados, pero temos a forza do compromiso para que os tempos sexan chegados. E como di a canción de SES, só se calma o ruído da raiva coa forza que queima na gorxa ao berrar. E tede por seguro que de forza estamos cheas. Así que ánimo e adiante.